Territorio Ourense. 1:11, está connosco Nacho Gómez, que é concelleiro socialista en Ribadavia. Que tal? Moi boas. Hola, bo día. Moitísimas gracias por esta visita ao estudo. Gracias a vos. Imos a falar de actualidade deste Concello, dende a perspectiva, evidentemente, do Partido Socialista. De feito, presentabades recentemente un recurso contra o pleno do día 5 de maio. A exposición é que se actuou, o alcalde actuou de maneira unilateral, sen consenso, a trasladar a sesión ordinaria do mes de abril ao mes de maio, sen justificación. Isto é o que vos plantexades, non? Sí, eso é o que nos plantexamos, e o que é unha evidencia, porque os plenos están marcados para celebrarse últimos xoves de cada mes. E nós nunca tuvemos problema, eso saben os veciños e as veciñas de Ribadavia. Nós somos un partido que estuvemos moitos anos gobernando, polo tanto non somos un impedimento. Pero isto simplemente é un feito que tuvemos que facer e tuvemos que trasladar, porque levamos un tempo no que o respeto institucional pois en Ribadavia carece de ningún tipo de fundamento desde que este alcalde é alcalde. Por que decimos isto? Pois porque, por exemplo, se levan acordos a ese propio pleno que tiñan que ser antes refrendados por un Consello Municipal de Deportes que leva, por exemplo, 3 anos sin convocarse. A Vila Termal de Presigueiro, que é un motor fundamental para o noso Concello, leva tamén cerca de 3 anos sin convocarse. Entonces, esa falta de respeto institucional fai que aqueles que sí que tuvemos a capacidade e a fortuna de gobernar moitos anos, pois entendemos que se ten que respetar por encima de todo. E esa é unha forma de entender a política que nós temos. Levamos advertido desta situación moito tempo e, pois, isto todo nos levou a que, de alguna maneira, teñamos que poñer isto en valor, pois non asistindo a un pleno e recurrindo. Tristemente, porque non é algo que nós quixéramos facer, pero que ten que empezar a respetar a institución como institución e ao grupo mayoritario e os demais grupos que tamén yo fai, non contestando preguntas, non contestando a ninguna cuestión, é o alcalde. Por lo tanto, o alcalde ten que comprender que nós tamén representamos aos veciños e as veciñas e que, ademais, que sabemos o que é gobernar e, por lo tanto, sería incluso bo para él que nos fixera algo máis de caso, porque a realidade é a que é en Ribadavia. Que valoración facedes destes 3 anos de goberno do Partido Popular? Pois, por desgracia, e digo por desgracia porque un que foi alcalde, como pode ser o meu caso, e que os meus compañeiros tamén tuveron a honra de serlo, unha compañeira, e ademais tuvemos, pois eso, moitos anos de goberno, pois, por desgraza, a valoración é negativa, pero non facemos desde o punto de vista de ser oposición e que teñas que decir que non, que todo está mal e que as cousas son sempre malas porque seas oposición. Non. O decimos porque é un dato obxectivo que a nós nos transmiten os cidadáns e que ademais se ve no día a día de Ribadavia. Ribadavia baixou dos 5.000 habitantes por primeira vez na historia e baixou con este alcalde. Moi probablemente, e por desgracia, pois vayamos a ter 11 concelleiros. Eso significa que é a única vila de Ourense que baixa en población. Algo se está facendo mal. E iso hai que entendelo. Porque é unha realidade, xa digo, obxectiva. Si ti, a maiores de ser vicepresidente da Diputación, de haber estado en postos importantes da Xunta, de ser alcalde cunha maioría, dende logo ganada democráticamente, porque os ciudadanos así o quixaron, pois os ciudadanos ahora o que están entendendo e transmitíndonos cada día é que é un alcalde que nin está, porque é moi pouco o que está no Concello, e que ainda encima as inversións en Ribadavia que iban a chegar por moreas, así o prometeron en campaña, con infografías e demais, ahora volverán a facer seguramente porque falta un ano, pero a realidade é a que é. E Ribadavia sufre unha parálisis institucional, sufre unha parálisis desde o punto de vista de inversión moi grande, e sufre unha parálisis social, que iso é o peor que pode ter unha vila, non? Porque ves que non hai un solo metro de parque empresarial que este alcalde levara a cabo, nin un solo, cando se comprometeu a facelo, e iso todo fai que a vila, pois por desgraza, este nun retroceso importante.
E nós non queremos eso para a nosa vila, aínda sendo oposición. Pero temos que decir claramente, porque seguramente os veciños que me estén escoitando, independientemente de quen voten, saben que o que estou dicindo é unha realidade. Eu non estou mentindo, só hai que salir ás rúas de Ribadavia. E xa digo, Ribadavia é unha vila maravillosa, é unha vila cun potencial terrible, é unha vila que pode ter moitos recursos, e sobre todo, cando tes as institucións, como é o caso deste alcalde, de man, porque el lle vendeu esos veciños, que era vicepresidente da Diputación, que era unha persona con contactos na Xunta de Galicia, está sendo todo o contrario. Eu lle podo asegurar, con datos na man, que hai moitísima máis inversión na época socialista que hoxe en día. E iso é unha realidade que os vecinos contemplan día a día. Nacho Gómez, gracias, falamos. Moitas gracias a vostedes. Falamos.